Imos facer un nudo canguro adiante, así que o primeiro que facemos é colocar o centro, mirade, aquí está a etiqueta, vale? Colocamos o centro, máis ou menos a altura do noso ombligo, vale? Repartimos un pouquiño atrás sobre os ombros para controlar onde está o inicio e onde está o final. Facemos o mesmo do outro lado. E cruzamos na nosa espalda. Collendo o canto superior. Unha vez feito isto, facemos un nudiño adiante. E damoslle a volta ao fular. Fixadevos, arriba está a parte escura, abaixo está a parte blanca, metemos de dentro cara fora e deixamos feito unha especie de columpio. Imos traer o bebé por dentro do fular, imos colocalo xa na súa posición, de forma que cada un dos cantos lle chegue o seu xeonllo. Agora subimos, recordade, a inversa, así que subiríamos a parte máis clariña, estenderíamola por toda a súa espalda, deste xeito, asegurándonos de meter ben o sobrante e deixar os extremos ben colocados nas súas corvas. Agora comezamos o axuste, vale? Para facer o axuste, o que facemos é desfacer este nudiño que fixemos, agarrar os extremos. Imos comezar axustando a parte alta, así que seleccionamos a parte da mesma cor e comezamos o axuste. Antes de continuar, facemos o mesmo co lado oposto. Podemos recoller entre os nosos xeonllos. Imos agora avanzando polo ancho do fular. E facemos o mesmo do outro ladinho. Aseguradevos de ter a tea tamén colocada en cada tiro. Movede o voso corpo. Moi importante o asento que quede sempre ben feito, vale? De forma que a cadeira do bebé estea sempre ben basculada. Para rematar o axuste, pasamos o fular por riba das perniñas e por debaixo das pernas do bebé e rematamos o nudo
tensión. Altura do bico, completamente pegado no seu corpo.